Hoxe imos falar dunha historia, dunha lenda, ou como di o subtítulo do libro, Roma Santa, Historia Real dunha Leyenda, publicada pola Deputación de Ourense. Un libro con multitude de autores, pero coordinados todos por José Domínguez González e Roberto Bustillo, e con ilustracións de Roi Rei. Ata a publicación, bueno, digamos que ali alrededor do sobre o 1991 vi a luz un libro que se titulaba O Home do Unto, publicado pola Deputación de Ourense, pero ata ese momento a verdade é que pouco se sabía, pouco había publicado alrededor desa historia, non? Vicente Risco, por exemplo, no discurso de investidura na Real Academia, sí que falara deste tema. Carlos Martínez Barbeito publicou un libro que era O Bosque de Encines, que tamén falaba da historia de Roma Santa, non? Pero hasta ese momento, digamos que pasara un pouco desapercibida e realmente a historia, eu creo que se podería decir do primeiro asasino en serie, non, de España. Todo isto, o de historia real dunha leyenda, ten que ver co feito de que a súa historia, o de Roma Santa, como lobisome, está moi marcada dentro da nosa, non sei, da nosa mitoloxía, das nosas crenzas. Hai unha tradición galega que conta que o sétimo fillo dunha familia composta exclusivamente por homes que pode ser saudador, que sería dador de saúde, ou lobisome, que é home lobo, e que para que, bueno, tiña que ter nacido en Venres Santo ou na noite de Noiteboa, e para evitar isto, un dos irmáns tiña que ser o padriño dese último, non? É dicir, Roma Santa tentou que a xente crese que esos crémenes estaban cometidos pois porque el se convertía en lobisome, non? Pero realmente o que fixo foi esconder os seus asasinatos durante moitos anos. Cando a xente vía que iba desaparecendo persoas, el lles contaba que viaxaran, pois, por exemplo, as primeiras todas a Santander, digamos que emigraran para buscar ali millor vida, pero el ibas facendo desaparecer. Entón, este libro, o que fai é un percorrido por toda a vida, fala do xuicio que houbo, e incluso fala de cousas tan específicas como o asunto do unto, non? Porque el era coñecido como o sacauntos tamén. Entón fala alrededor deso, digamos que fala tamén da perspectiva da psiquiatría actual, destes temas. Bueno, creo que é un tema que, a pesar de ser eso, un asasino en serie, moita xente sigue tomando como lenda galega, non? Existiu, non existiu, realmente se convertiu ou non, eu penso que este libro acláranos bastante sobre a historia real de iso que foi sempre considerado unha lenda.